Alcalde de Oleiros y portavoz de Alternativa dos Veciños en la Diputación. Ángel García Sebane, que tal? Moi bo día. Hola, que tal? Bo día, Pablo. Bueno, falamos neste último luns da primavera, falamos do San Xoán, que asoma a San Horizonte. Sí, bueno, como diputado provincial que abarca a comarca, non? Elexido na comarca, quería falar do San Xoán, ainda que afecta a playas de Oleiros, onde están ubicadas as playas que despois das da Coruña que máis usan aquí na comarca polos rapaces, non, de todos os municipios da Coruña, dunha parte da Coruña, de Culleredo, de Cambre, principalmente Oleiros, etcétera, de Carral incluso. Pois aqueles rapazas e rapaces da comarca que vayan a disfrutar das playas, comunicarlles que en Oleiros non se deixará levar muebles, colchóns, palés, sofás, bueno, todo tipo de cousas que sobran nas casas e que están tiradas nos alprendes, non vamos a permitir que veñan para as playas, non se vai a permitir encher de basura a playa, porque ademais eses muebles ao final non se queiman na totalidade, teñen puntas, etc. E, por tanto, decirles tamén que o Concello, a todo este grupo de rapaces que se chaman aquí ao Concello e dicen que van facer a través de internet, poden facelo, unha lumerada, o Concello lles vai a facilitar a leña para as lumeradas, non? Por tanto, pedimos esa colaboración, que non se leve nada, porque lles obligaríamos, cando cheguen cos coches, a volvelo por sitio onde o traen, non? Nin se permitiría deixar nos aledaños, como fixeron ano pasado, que o que fixeron foi dañar de zonas do Concello de Oleiros con trastos que se tiraban onde podían ou non poderlos tirar nas playas, non para queimar. Por tanto, tamén se debe evitar levar vidrio os cereais, e se roga tamén de que os desperdicios os tiren nos contenedores. Aquí nas playas de Oleiros están sendo bastante coherentes os rapaces e así o fan, non? Por tanto, que disfruten, que é unha noite para disfrutar, e que se acorden que o sábado seguinte, isto é a noite do Venres, que o sábado os veciños e veciñas de toda a comarca tamén volven a disfrutar das playas. Por tanto, hai que deixar que non quede vidrio, xa digo que non queden cristales rotos, debense levar de plástico os vasos, debense levar as botellas de plástico tamén, e colaborar para que o día que pasen ben esa noite, pero que o día seguinte moitos deles tamén volverán para ir á playa. Está claro. Por outra parte, a romería de Alternativa dos Veciños. Bueno, sí, como diputado provincial elexido cos votos dos cidadáns de Oleiros, a Coruña, Culleredo e Arteixo nas últimas eleccións municipais, aínda que en 2 municipios non chegáramos a ter concellal, pero sí nos votaron, quero poñer en coñecemento dos votantes e simpatizantes da Alternativa, que o día 8 de xulio celebraremos unha romería con orquesta, con xogos infantiles, hinchables, pulpeira, churrasco. Isto se vai a celebrar na finca de 30.000 metros, ubicada en Vilanova, na parroquia de Nos, na carretera que vai para Cesebre, desde a Ponte Pasaxe, que é propiedade do Concello, coñecida como a finca Tenreiro, unha antigua finca señorial chea de fermosísimos árboles centenarios, non? Haberá mesas e sillas e cada quen pode traer a comida da súa casa ou mercar o pulpo e churrasco a precios económicos que vamos a ter ali neste caso, non? A festa abrirás a partir das 12 do mediodía e aqueles simpatizantes da comarca que desexen asistir poden comunicalo, poden vir sin máis, non? Porque o portal vai estar aberto, unha finca desas antiguas, cerrada de muralla, pero se veñen en grupo poden comunicalo ás oficinas da Alternativa dos Veciños no Concello de Oleiros, 610000 extensión 1216 María Siso, 610000 extensión 1216 María Siso, ou a oficina provincial da Alternativa na Diputación Provincial 981080610, que as atenderá Sergio. Por tanto, aqueles ciudadanos, que xa digo, simpatizantes da Alternativa da comarca, que queiran asistir a esta romería, que vai ser moi popular, e digo popular no sentido de popular, non en outro, non? Entre veciños, amigos, simpatizantes, e por tanto que ali nos veremos se o desexan. Eu creo que vai ser un día... Isto cambiamos porque antes nos celebramos unha cena anual que se eliminou, Pastoriza, non? Sí, se nos quedaba un pouco lonxe, moita xente se queixaba, entonces pois preferimos facer isto. Esperamos ter bon día e que haya unhas 1000 e pico personas ali, que son as... En Pastoriza eran 800, neste caso pois será moito máis aberto e poden ser para simpatizantes e amigos. Aquí non hai carnés, non? Moi ben, pois Ángel García Sebane, moitísimas gracias, bo día e feliz San Xoán, se non falamos antes. Ata logo, Dios. Gracias, 10:28. Voces de